un día de loita, un día de reivindicación e sobre todo un día que ojalá po ano pois teña menor intensidade e vaya a medida que a igualdade entre os homens e as mulleres, a medida que a xusticia social se vaya impoñendo, pois sexa menos necesario celebrarlo. Deixo xa cos actos en sí deste día. Moitas grazas. Hoxe temos unha novidade. Vou vos contar un conto. E diredes vos, non, un conto, a estas alturas, nesta situación. Sí, o conto titúlase A Cinsenta que non quería comer perdices. Vale, entón, vou vos propor algo para que esteades atentos e atentas. Cada unha das actuacións vai precederse por un anaquiño de conto, de acordo? E ao final vai haber alguén do público que se anime e que sexa capaz de contarnos o conto enteiro. Co cal tedes que estar moi, moi atentas, de acordo? Veña, empezamos. Repito, a Cinsenta que non quería comer perdices. A Cinsenta non sabía bailar, pero tiña tantas ganas de ir á festa para coñecer ao príncipe que ao final conseguiuno. Aínda que cos nervios trabucouse de hora e chegou ás 12 da mañá. Por favor, a Cruz Vermella pode vir para lernos o seu manifesto. Dende Cruz Vermella queremos pronunciarnos en contra de calquera violencia en calquera das súas formas e reivindicar a necesidade inmediata de terminar con todas as violencias que se exercen contra as mulleres. É habitual ter que lamentar un asesinato dunha muller, dos seus fillos e fillas, situacións que ás veces sorprenden no seu entorno, pero que outras ofrecía sinais que quizáis nun momento dado podían ter salvado unha ou varias vidas. Por iso, baixo o lema "Non desvíes a mirada, a violencia non se cuestiona", da nosa campaña, queremos que todo o mundo que sexa testemunha de calquera tipo de violencia cara a muller levante a man para sinalala. Só coa implicación de todas e todos conseguiremos xerar relacións en igualdade baseadas no respecto e destruir as relacións de control e poder tan instauradas aínda na nosa sociedade. Porque, como sabemos, a violencia non só é física, a violencia psicolóxica, verbal, a violencia económica, poden ser igual de devastadoras na vida de unha muller, a calquera idade, en calquer momento, en calquera situación. Porque as violencias machistas non fan distincións e nos afectan a todas. É preocupante o feito de que aumenta a porcentaxe de mozos e mozas que neguen a existencia da violencia de xénero, así como da mocidade que pensa que a violencia é inevitable. Ante a situación, a educación é o noso gran aliado para frear esta lacra social. Conxuntamente, entidades sociais, administracións públicas, forzas de seguridade e cidadanía en xeral, debemos seguir percorrendo o camiño cara a unha sociedade libre de violencias. Polas nosas nenas e por todas as mulleres, non desvíes a mirada. A violencia non se cuestiona. Gracias. Lembrade que a Cinsenta chegou ás 12 da mañá porque estaba nerviosa. Pero aí estaban dous señores co zapato de taco, cristal e punta afiada. Ao principio non lle entraba o pé. Apertou e apertou ata que lle entrou. E meteu a pata. Sabedes por qué? Porque tivo que casar co príncipe. Por favor, bo día, familia. En primer lugar, agradecer que nos hallades ao bo día, familia, invitado a este acto. Todavía, hoxe, en pleno siglo XXI, a violencia hacia a muller é un síntoma social, do cal todos somos vítimas. Cada caso é un fracaso colectivo de todos. Pero ante a sinrazón debemos seguir traballando para eliminar a violencia contra a muller que nos aleixa do obxectivo de igualdade e xusticia social. Insistir na educación e na formación para a igualdade como forma de preparar as futuras xeracións. Sigue sendo necesario lamentablemente, días e actos como este, o de hoxe, para así denunciar e condenar a violencia que se sigue exercendo contra a muller. Gracias. Ao príncipe encantabanlle as perdices, pero a Cinsenta era vegetariana. Non come carne, nin peixe, nin leva chupa de coiro.
Con todo, tiña que cociñar perdices, porque era a comida preferida do príncipe. Aspadísimo. ¿Qué te pasa, Rita? ¿Qué me pasa? Sabéis que hoy es el 25 de noviembre, ¿no? Día Internacional para evitar la violencia de género. Efectivamente, hoy es el Día Internacional para la Eliminación de la Violencia de Género. Y sabéis que vamos todos los años a colaborar con el ayuntamiento, con nuestra participación. Sí. Pues este año también me llamó... Nada, que me llamó Marina para participar también. Y ahí está el problema, es que tengo la cabeza tan perdida que es que no se me ocurre nada que podemos hacer. Tranquila, Rita. Estamos aquí para ayudarte. Por eso os cuento este problema, porque es cierto. El día a día nos ahoga y la verdad es que se me van las ideas y por eso os lo cuento, porque sé perfectamente que vosotros me vais a ayudar a resolver el problema, ¿que sí? Sí. Caramba, Lucy. Y tenemos una idea, la caja de los deseos. La caja de los... O sea, que vosotros ya pensarais en esto antes de que yo deciros nada. Sí. Me sacan las castañas del fuego muy a menudo, ¿eh? Muchas gracias. O sea, que esta es la caja de los deseos. Y me imagino que en esta caja estarán deseos relacionados con el Día de la Eliminación de la Violencia de Género, me imagino, ¿no? Sí. Y aún por encima ya los tenéis aquí escritos, vuestros deseos. Sí. Y me imagino que no os importará leérselo al resto de las personas que están aquí. No. Bueno, pues venga, vamos allá, ¿eh? Mira, os lo voy a entregar y os ponéis junto al micrófono para que os escuchen bien, ¿vale? Mila, aquí está el tuyo. Ya no importa sacar 10 mates o lengua. Ya no importa sacar 10 en mate o en lengua. Los niños y niñas son mucho más felices porque ahora les enseñan a respetarse, a valorarse y a colaborar. Los políticos han invertido 10 veces más dinero en la prevención de la violencia desde la escuela que en hacer aeropuertos sin aviones. En el año 2023 no se hizo nunca caso de violencia. O sea que las políticas ahora se van a centrar más en educar para ser personas... Ay, perdón, vamos a meterlas en la caja de los deseos. Para educar personas que se sepan valorar y respetar. Es mucho más importante eso que sacar muchos 10s. Es mucho más importante, bueno, todo lo que acabáis de decir. Y aún por encima acabáis de decir que para el año 2023 no se va a producir ningún caso de violencia de ningún tipo. A mí estos deseos me parecen unos deseos súper difíciles de conseguir, ¿no os parece? Sí. Pero bueno, si llegamos a la luna, malo será, ¿no? Sí. Pues aquí están los deseos metidos en esta caja. Lo que pasa es que yo no sé si esta caja es mágica o qué hay que hacer para que se cumplan los deseos. Cerrar los ojos. Cerrar los ojos. Pues entonces podemos invitar a todas las personas que están aquí que piensen un deseo, que tengan su deseo para que se pueda cumplir, pero cerrando los ojos fuerte, muy fuerte, pensar el deseo durante unos segundos y cuando ya lo tengáis pensado, pues dar un aplauso muy fuerte y que no volvamos a vernos nunca más para esta fecha. Qué bonito, qué bonito, qué bonito. Qué pena ter que facer isto, verdade? Cinsenta, seguimos, lembrades, a Cinsenta cada día procuraba esmerarse máis. Facía as perdices cocidas, lembrades que lle gustaban ao príncipe, verdade? Facía as fritas, facía as recheas, facía ao forno, pero o príncipe sempre se encabuxaba, porque nunca estaban ao seu gusto. Hoxe están salgadas. Que crúas che saíron! Queimáchelas! Por favor, Vila do Arenteiro. En primeiro lugar, quero dar as grazas ao Concello do Carballiño por convidarnos e tamén disculpar a ausencia dos alumnos que, bueno, por circunstancias non puderon vir, eso que lle encanta participar en todo este tipo de actos, entón tocoume a min. Vou vos a ler un poema. Cando a súa alma se quebrou, escoitouse por fin a súa voz. Canto máis me desprecies, máis me quererei eu. Canto máis me negues, máis me afirmarei eu. Canto máis me pegues, máis débil te farás ti, e máis forte
me farei eu. E a Cinsenta, cada día, atopábase un pouco peor, porque nunca acertaba a facer ben as perdices. Cada día máis enferma, cada día máis deprimida, cada día máis perdida. E por riba, tiña que andar sempre subida a uns zapatos de cristal con taco alto e punta afiada. Por favor, dámoslle paso a Guadalupe Sobrado, a concelleira, para que lea o seu manifesto. A liberdade, a seguridade e a integridade son dereitos inherentes ao ser humano, incuestionables, e como tales non poden limitarse por circunstancias temporais ou espaciais, nin tan sequera pender de ningún criterio, moito menos pola condición de xénero. Expresar o apoio da Corporación do Concello do Carballiño ás mobilizacións feministas convocadas ao Aveiro do 25 de novembro de 2022 contra a violencia machista. A natureza esencial destes principios obriga a que non baste con que sexan respetados. Deben estar garantidos en fisuras, cos medios legais e económicos precisos e coa defensa e concesión por parte da sociedade, que é a auténtica titular do poder nun sistema democrático que debe exixir que isto sexa así. Con motivo deste novo 25 de novembro, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, a Federación Galega de Municipios e Provincias manifesta a firme convicción e determinación das entidades locais galegas para erradicar calquera tipo de maltrato sobre as mulleres, os seus fillos e fillas, e achegados e achegadas, vítimas todas do machismo, xa que o maltratador leva por medio a quen considere con tal de que ela sufra. Ademais da física, repudiamos calquera outra forma de agresión machista, psicolóxica ou emocional, sexual, económica, acoso, vexación, tanto no eido persoal como laboral. Dende o municipalismo facemos un chamamento á responsabilidade común, tanto de institucións como de ciudadanía, no problema da violencia de xénero. Ninguén pode mirar para outro lado, cada quen debe asumir a súa responsabilidade no problema e na solución do mesmo. Compre reflexión sincera por parte de todos e todas e acción conxunta. Unha vez máis, as entidades locais comprometemos traballo arreo, sen escatimar esforzos ni medios dentro das nosas posibilidades, priorizando as políticas e medidas contra a violencia de xénero fronte a calquera tipo de maltrato e facilitando e fomentando a colaboración do resto das administracións e cidadanía. Apostamos pola información e concienciación dos dereitos e ferramentas aplicables para cada situación, facendo que estea na nosa man, tanto no noso espazo como fora del, para quen o precisa acceda a eles. A FEGAN pide tamén, en nome das entidades locais galegas, os medios necesarios para a labor a que se afaste esta loita da pugna ideolóxica, porque non cabe ningún tipo de negación desta cruel realidade e que no punto de mira de todos e todas só deben estar a liberdade, a seguridade, a integridade para todas as persoas. Os concellos queren lanzar, por último, unha mensaxe de esperanza e forza para todas estas mulleres que están a sufrir a violencia machista e a calquera que sufra o maltrato de xénero. Lembrámoslle que non teñen por que toleralo baixo ningunha forma e que estamos ao seu carón para axudalas a sair. Animamos, por tanto, as vítimas e a calquera que teña coñecemento de algún caso a dar o paso para por fin a injusticia. Contan connosco. Poñemos a disposición e alentamos a facer propio o noso decálogo polo bo trato. Primeiro, empregar linguaxe libre de connotacións sexistas. Integrar a perspectiva de xénero nas nosas decisións. Difundir unha imaxe non sexista da muller. Traballar na prevención da violencia machista e promoción dos valores de igualdade e respeto entre toda a poboación, especialmente a máis nova. Fomentar a ética e a corresponsabilidade nas tarefas e cuidado tanto de menores como de persoas dependentes. Identificar e emendar as posibles deficiencias que atopemos a nivel municipal na loita contra a violencia cara as mulleres. Respetar a conciliación da vida laboral, familiar e persoal e a igualdade de oportunidades no cadro de persoal.
promover unha representación equilibrada de mulleres e homes en todos os ámbitos de actuación municipal, rexeitar a contratación de actividades nas que se ofrezan unha imaxe sexista da muller e prestar especial atención ás mulleres en situación de vulnerabilidade. Moitas grazas. Un día, a Cinsenta decidiu contarlle o mal que o estaba pasando ás súas amigas. Falou cunha amiga moderna e esta díxolle: non te queixes, tía, o meu príncipe exíxeme levar plataformas. Logo falou cunha amiga moi antiga e propúxolle: onde vas estar mellor ca cun príncipe? Finalmente falou cunha amiga de esquerdas, quen lle dixo: pero ti non eras vegetariana e non che gustaba andar descalza? E a Cinsenta quedou máis confundida aínda. Deixou de contar as súas penas e seguiu co seu amado príncipe, cos seus pés desfeitos e co seu corazón esnaquizado. A continuación, vainos deleitar Emilia dende o conservatorio co tema A ti, muller. tarde de sol, a Cinsenta tivo a sorte de atoparse a si mesma no espello e decatouse
de que os príncipes non te salvan. Nin os camioneiros, nin os DJs, nin os directores de banca, nin os de instituto, nin os alcaldes. E deixou de sentirse culpable e descubriu que a única capaz de salvarse era ela mesma. Por favor, os representantes da Uceira. Desde o Colexio Calvo Sotelo, grazas por invitarnos. Vamos ler o noso manifiesto. Camiñamos a par, nin ti máis, nin eu menos. Cando as túas verbas non sexan coitelos dos meus sentimentos. Cando as túas mans non debiliten a miña forza. Cando a túa mirada non apague o meu sorriso. Cando esperte cada mañá e non sinta medo. Cando no meu universo non haxa só silencio. Cando nos meus soños non aparezan paisaxes grises. Cando a luz do solpor non me roube as ilusións. Cando a noite escura non me envolva nas sombras. Cando as haces das vaguas non me tapen o sol. Cando no espello da verdade non vexen a muller escachada pola vida. Cando non corres en rumo e camiñemos a par, sen peixes nin dor. Entón chegaremos ao punto do igual. Que lle pasou a Cinsenta, que acababa de atoparse a si mesma, verdade? Pero mirade, primeiro tivo que empezar chorando por tantas perdices mortas, polos pés cheos de esfoladuras, e logo seguiu chorando polo mal que a tratara a madrasta, por un pai que a consentiu, e polas irmás que case morren por non poder usar a talla 36 de Zara. E chorou no todo ata que quedou baleira. Chorou e chorou. Asdifica, por favor, é o voso momento. Como cada ano, o 25 de novembro atopámonos reunidas para alzar a voz contra a violencia machista. Facémolo porque lonxe de avanzar cara un mundo máis xusto, diariamente miles de mulleres seguen enfrontándose a situacións de violencia en todas as súas modalidades. Moitas veces repítese o falso mito de que as mulleres con discapacidade non corren risco de vivir violencia sexual. Isto é debido a que socialmente víronse como mulleres pasivas e infantilizadas. Con todo, atendendo aos datos recollidos no informe final de CEMUDIS, centrado no estudo para a prevención e identificación da violencia cara ás mulleres e nenas con discapacidade, deste o ámbito sanitario. Por todo o anterior, a CADAR e o resto de entidades pertenecentes á Confederación Estatal de Mulleres con Discapacidade, CEMUDIS, reclamamos as seguintes medidas urxentes para avanzar cara a erradicación efectiva de calquera tipo de violencia contra as mulleres. Que se realicen campañas de concienciación dirixidas a toda a poboación orientadas a erradicar os estereotipos de xénero e as crenzas que sustentan as violencias sexuais, que se garanta o acceso a información e recursos disponibles en materia de prevención de violencia cara ás mulleres, empregando unha linguaxe accesible e eliminando calquera barreira, que se creen espazos seguros con perspectiva de xénero, centros e servicios de atención baseados na accesibilidade universal, que se reforce a formación a profesionais dos distintos ámbitos para que poidan ofrecer servizos cunha adecuada calidade profesional e, a súa vez, se poida garantir a prevención e detección de situacións de violencia cara ás mulleres e nenas con discapacidade, que se garantan os apoios necesarios de todo tipo ás mulleres e nenas con discapacidade para impedir calquera tipo de violencia e protexelas de forma adecuada, que se promovan os recursos que sexan necesarios
para garantir un espacio digital seguro no que as mulleres e nenas con discapacidade poidan navegar sin estar expostas a conductas violentas ou malos tratos. Que se recoñeza a violencia digital de maneira uniforme en todo o territorio nacional como un tipo de violencia cara ás mulleres. Moitas grazas por escoitarnos. E a Cinsenta, despois de tanto chorar días, noites, tardes, mañás, comezou a encherse de cousas lindas. Deixou ao príncipe, deixou os zapatos, deixou as perdices e comezou a gozar do seu castigado corpo e comprobou que para bailar só compre ter ganas. Da igual calzar o 42, pesar 90 kilos, medir 1,6 ou ter 80 anos. O importante é bailar. Por favor, número 1. O Club de Lectura do IES número 1 participa nas actividades contra a violencia de xénero no 25N. Por eso recitamos o poema da Xustiza pola man de Rosalía de Castro. A xustiza pola man fálanos de humillación, agresión e violencia sufrida por unha muller a mans dun grupo de homes. Pero tamén nos fala da ignorancia e xordeira da xustiza, tanto divina como a dos homes. É un poema escrito por Rosalía de Castro hai máis de 140 anos. Desgraciadamente, segue sendo actual. A xustiza pola man. Aqués que ten fama de honra na vila, roubáronme tanta brancura que eu tiña. Botáronme estrume nas galas dun día, a roupa de cote puxeron mentiras. Nin pedra deixaron donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas curtiñas. O raso cas lebres dormín nas campías. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron da fame que tiñan. Quedei deshonrada, mucharonme a vida, fixeronme un leito de toxos e silvas. E en tantos raposos de sangre maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvade meus xueces, berrei, tolería, de min se mofaron, vendeume a xusticia. Bon Dios, axudaime, berrei, berreinda. Tan alto que estaba, bon Dios non moira. Entonces, caloba, doente ou ferida, dun salto con rabia, pillei a fouciña. Rondei pase niño, nin a serva sentía. E a lúa escondíase e a fera dormía, cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma e as mans estendidas. Dun golpe, dun sollo, deixeinos sen vida. E ao lado, contenta, senteime das vítimas, tranquila, esperando pola alba do día. E entonces cumprirse a xustiza, eu, neles e as leis na man que os ferira. En este camiño da súa vida, a Cinsenta coñeceu a outra xente que lle pasaba máis ou menos o mesmo ca ela. Por exemplo, coincidiu coa ratiña presumida, que empezou a engordar e cada vez ligaba máis. Coñeceu a Bella Durminte e a Brancaneves,
que xa estaban espertando e andaban cada vez menos aparvadas de tanto Prozac. Coñeceu a Carapuchiña, que contactou co lobo para coidar da súa avoa. E que máis pasou? Pois nada máis, de momento. Porque agora tócalle actuar aos alumnos e ás alumnas do Chamoso. Por favor. A ver, un momentiño que aquí está habendo un problema. Iso ten que quedar pegado, vale? A ver se o conseguides. Sería maravilloso. Arpía. Lercho. Eldanga. Inútil. Peideira. Barba. Burra. Cadela. Falso. Histérica. Paranoica. Porca. Pastrana. Zorra. Puza. Mantida. Bailana. Su normal. Arpía. La Cazana. Palurda. Lercha. La Pesa. Mulleres. Non a violencia de xénero. Moi ben, seguimos co conto, sí. Pois estas mulleres todas que vos citei antes, a Ratiña, a Vela Durminte, a Carapuchiña, unha vez libres, puideron realizar os seus soños, axudándose entre sí. A Cinsenta, por exemplo, sen ir máis lonxe, montou un restaurante vegetariano, chamado Armonía, onde se comía xenial, e o mellor de todo, que non se paraba de bailar, e iso que ela non sabía. Vale. Sagrado Corazón, por favor. Non quero celebrar este día. Acaso celebramos o Día da Liberdade ou o Día da Autoestima? Non quero celebrar este día. Non quero celebrar este día. Non quero que me digan o que teño que poñerme. Onde vas con esas pintas? Onde vas con esas pintas? Que vas provocando? A culpa é túa, vas provocando. Non quero ter medo a voltar sola á miña casa, aínda que sexa de noite. Que pintas de noite soa pola rúa? Non pintas nada, non saias soa. Quero decidir por mí mesma e que a miña opinión conte. Ti diso non me entendes, xa decido eu por ti. Non quero celebrar este día. Non quero ensinar as miñas mensaxes nin o meu contrasinal. E logo non confías en min, que tanto te quero. É porque te quere, é por amor. Quero entrar nun estadio de fútbol, quero ir coas miñas amigas sen ter que pedir permiso. Non quero justificar todo o que fago e sentirme culpable. Se te sentes culpable, por algo será. Algo farías, por algo será. Non quero celebrar este día. Acaso celebramos o Día do Amor Equilibrado? O Día do Reparto de Tarefas? Ti encargaste da casa que eu axudo no que podo. Non quero celebrar este día. Non queremos celebrar este día, nin hoxe, nin nunca. Estades avisadas, estamos avisados. Non queremos celebrar este día.
Entón, por favor, damoslle paso agora ao Conservatorio de novo e vai ser Emilia, creo que co seu acompañante, quen nos cante a canción Alguén como a ti. Dreams came true. Guess she gave you then.
Cinsenta e as súas compañeiras viven encantadas. Sabedes por qué? Porque estaban moi fartas do papel que tiveron que representar nos contos durante tantos séculos. Nenas pasivas, agardando a que lles pidan a man e lles quiten a vida. Agora queren empezar un conto novo. Sabedes como comeza o conto novo? Eran unhas mulleres que non estaban soas e unhas perdices que voaban felices. Mil grazas pola colaboración de profes, centros, alumnos, alumnas e todos os demais colectivos. Por desgraza temos que estar aquí presentes, aínda que sexa un acto repetitivo, aínda que sempre tiñamos que dicir o mesmo, pois sabedes que pasa? Que por desgraza sempre está e segue a suceder o mesmo, vale? Non cambia nada. Todo continúa, todo é exactamente igual que cando empezamos a facer este acto, vale? Entón, por favor, un aplauso para todos os presentes, as ausentes. Un aplauso para esa cinsenta que lle deu a volta ao conto. Non sei se alguén nos quere contar algo máis. Alguén nos quere dicir algo? Penso que non. E entón quedades convocadas e convocados para o ano que ven, pois, para, exactamente. Que tal? Que vos parece se non tiveramos que volver? Maravilloso, verdade? Pois, deamos un forte aplauso para non ter que volver para o ano. Grazas.